A crise provocada polo coronavirus non impediu que a Mancomunidade do Salnés continuase co seu programa de actuación. A pesar das dificultades xurdidas a consecuencia do virus, dende a presidencia da Mancomunidade fan un balance positivo das súas actuacións. Pese a todo, foi un bo ano no que traballamos dunha forma totalmente constructiva, codo a codo con todos os concellos da Mancomunidade, que tratamos e ademais o conseguimos, non só manter os proxectos que tiñamos e rematalos, sino que comenzar outros novos, e ademais empezar a traballar nos que vamos tamén a avanzar este próximo ano, o que vamos a innovar este próximo ano, co cual considero que pese a todo foi un ano moi positivo para a Mancomunidade. As actuacións da Mancomunidade do Salnés baséanse en 5 pilares: formación e emprego, un dos máis valorados da Mancomunidade cuns investimentos superiores ao 1 millón de euros, servizos básicos que cobren as necesidades de todos os concellos, servizos sociais, promoción turística e inversións, obras e infraestructuras, con inversións que superan tamén o 1 millón de euros. En total, os investimentos da Mancomunidade aumentaron en case un 20%. Incrementamos un 18%. Eso se debe, a diferentes, en casi todos os servicios incrementamos actividade, como vimos facendo. É unha das pautas que vimos seguindo, analizar como se fan as cousas, mirar como se pode mellorar e todos os anos facer melloras. A Mancomunidade continuará no 2021 aumentando o seu programa, pero o principal foco de actividade centrarase na digitalización de todos os seus servizos. O obxectivo da Mancomunidade é controlar o rendemento e a eficacia de todos os seus equipos. Nós o que estamos facendo agora é monitorizar todos os procesos en todos os departamentos, xa sexan físicos ou sexan técnicos. Estamos monitorizando todo. Estamos intentando implantar un sistema de xestión ao estilo japonés, como a Nissan ou a Toyota, en todos os ámbitos en que realizamos traballos. Ademais deste sistema de digitalización, as próximas actuacións da Mancomunidade darán prioridade ás enerxías renovables.